Un total de 18 alumnos participantes nas formacións de operacións básicas de cociña e catering e actividades de xestión, venda e promoción no comercio recolleron os seus diplomas. Trátase de dúas actividades formativas desenvolvidas pola Asociación Ámbar en colaboración coa Fundación 11 a través do seu programa Inserta Emprego. O obxectivo destes cursos é favorecer a inclusión sociolaboral das persoas con diversidade funcional, dándolle as ferramentas de acceso ao mundo laboral. Nós creemos en elas, creemos moito nas persoas que teñen esa intención de formarse para o emprego. Desde Ámbar levamos uns anos promovendo que teñan as ferramentas necesarias para facelo. Ademais dos contidos teóricos, os alumnos realizaron prácticas en diversas empresas da comarca. Os seus responsables quixeron acompañalos neste acto de entrega de diplomas en sinal de apoio e recoñecemento ao gran traballo desenvolvido ao longo destes meses. Que vos os que fixestes a formación estades aquí para recibir os vosos diplomas e para que vos demos un aplauso despois ao final do esforzo que tuvestes e o traballo que fixestes durante esta formación, pero tamén está ben que esteñan aquí as vosas familias, amigos e as persoas que vos acolleron en prácticas para apoiarvos neste día, que ao final é a finalización dun tempo, dun proceso que estivestes vivindo aquí con Ámbar e que ao final que está xenial que Ámbar vos apoie e os traballadores daqui sexan sempre tan profesionais e os acompañen, pero tamén demostra que as vosas familias vos apoian e as empresas que cada vez se suman máis ao que é a inclusión.